Esta maña o río Natura Monbus Obradoiro cumpriu coa súa tradicional ofrenda o apóstolo Santiago. No seu discurso, o presidente do club, Raúl López, pediu o amparo do santo especialmente neste ano no que disputan a Copa do Rei. Non faltaron as caras de sorpresa de algúns xogadores ante o bo do Botafumeiro. Finalmente tamén cumpriron co ritual de abrazar o apóstolo. Fixeron no todo o seu equipo, o corpo técnico e a directiva. Deixaron o santo moi ben engalanado cunha

Non pode pasar unha temporada sen que o río Natura Mombu Obradoiro cumpra coa tradición e que nunca está de máis pedir axuda divina. Esta mañá o club co equipo e corpo técnico completo, acompañados polo presidente e o director xeral, realizaron a ofrenda ao apóstolo, iso si cumprindo debidamente con todos os rituais e previa foto de familia nas escaleiras de praterías. A diferencia doutros anos, esta vez puideron entrar ao templo pola Porta Santa, aberta especialmente por mor do xubileo extraordinario convocado polo Papa Francisco. Foi o técnico Moncho Fernández o primeiro en cruzala, o que seguiron curiosos os xogadores, e Raúl López. Un Raúl López que pediu unha ofrenda o acompañamento do apóstolo Santiago na andaina do abradoiro na Liga, pero especialmente na Copa do Rei que se disputa o mes que ven na Coruña. Non faltou na cerimonia o bó bo do Botafumeiro, que como ven sendo habitual chamou moito a atención, sobre todo, a dos xogadores estranxeiros. Tampouco faltou a entrega da camiseta do club o de Anda Catedral, que por certo se mostrou moi afín ao deporte en xeral e obra do Iron particular. Para rematar, a figura do apóstolo quedou engalanada coa bufanda especial da Copa do Rei. Todos cumpriron, seguramente uns con máis coñecemento que outros, co abrazo o santo. Precisamente Chagoyen bromeaba xa fora da catedral co seu compañeiro Santillusta. Tienen enchufe, tienen enchufe, con el concierto calle, tienen enchufe. Esperemos que nos echen la manita ese, ese pequeño empujoncito que nos está faltando en los últimos partidos ahí para, para conseguir la victoria y, y a, ped, a eso hemos venido a pedírselo. Bromas aparte, por lo feito de coincidir con Homedo Apóstolo, Santillusta mostróse sorprendido con la ceremonia. Sí, a la catedral sí que vine, pero la verdad que no tuve tiempo de ver el Botafumeiro y bueno, es bastante impactante, ¿no? Y y bastante bonito también. Os dous agardan desfrutar o máximo da Copa do Rei. Bueno, yo creo que es tan impactante como el Botafumeiro, ¿no? Yo creo que es algo algo que que, que nos lleva centrando a atención durante casi toda la temporada, aunque entendemos dejarlo en los lados, pues sí que es cierto que el jugar la Copa en Coruña delante de nuestra afición, delante de los gallegos, pues Es algo a lo que nos hace mucha ilusión y tenemos muchas ganas y, y esperamos de, de dejar el nombre de, del río Natura Monbujo Obrador, de la ciudad de Santiago y de, y de todo Galicia, pues muy alto. Aparte ¿no? ya de, de todo lo que es la Copa, ¿no? de cómo es de impresionante y tal, yo es la primera vez que lo hago, ¿no? entonces eh, un plus de motivación y, y de impresión ¿no? que tengo. El año pasado con el Madrid no pude vivirla, ¿no? entonces este año sí voy a poder, entonces sí, espero disfrutar todo lo que pueda. Por certo que esta tarde celebrase outra tradición o torneo Nokio Club, patrocinadores, afeccionados e xornalistas se xuntan para divertirse xogando ou intentando, polo menos, o baloncesto.